A ver, estamos no cementerio de Avión, en plenas festas. É normal hasta chegar a propiedade da familia do millonario de aquí da zoa, Rosendo López, que estes días invitou a toda a parafernalia dos cartos, é dicir, entre outros Slim, o máis millonario do mundo. Pois isto é o que ten el, que os diferencia de todos os demais.